Veciñas de Castiñeira seguen a súa loita e reclaman unha solución ao transporte público de Ribeira. As veciñas reunironse en maio coa empresa que nestes meses non cumpriu as súas promesas. Os problemas do transporte público son unha constante en Ribeira. O alcalde do municipio, Luís Pérez Barral, reuniuse o pasado mes de setembro coa empresa Monbus, onde a concesionaria se comprometeba a cumprir unha serie de cuestións para mellorar o servizo onde as veciñas de Castiñeiras que reuniron en abril máis de 3.000 firmas para mellorar o transporte mantiveron unha xuntanza co rexedor ribeirense para buscar solucións a unha problemática que trae de cabeza os usuarios do autobús. Nos solicitamos a reunión porque vemos que igual que tu, tuvemos a reunión co anterior alcalde as cousas continúan igual. Despois de casi seis meses non? que presentamos as firmas Tuvemos reunión ca Consellería e con Monbus e co anterior alcalde e prometeronos el oro e el moro, como se di, todo sigue igual ou como vemos no transporte escolar, aínda peor. Por eso ahora solicitamos a reunión con este novo equipo de goberno para ver que é o que van facer eles. Agora o Concello de Ribeira está realizando algunhas accións para confirmar o paso dos autobuses ás horas habituais. Se nos dixo que se está enviando aos municipais a facer controis aleatorios, que me parece moi ben, porque polo menos que sepan que hai alguén en Ribadeles. Non digo dos condutores, é que non teña culpa, digo da empresa. E tamén nos dixo o alcalde que era importante que cada vez que haxa unha incidencia Eh, pidamos unha folla de reclamacións que teñen a obriga de darnos no propio autobús, teñen a obriga de levar con eles. Se si se negan a dala, que chamemos aos municipais, porque eles obrigaránlle a que non la dean. E que esas follas de reclamación se envían á empresa e tamén se presente unha copia no Concello para remitirlle á Consellería de Mobilidade. A Vella afirma que as promesas feitas por Monbus en maio caeron en saco roto. De feito, tamén, lle, tamén tuveron unha reunión recientemente, hai como tres semanas, co alcalde, dixeron, prometeron de novo que poñerían nas marquesinas os horarios, a ver, é que é algo tan básico que unha empresa de autobús teña os horarios visibles, que me parece surrealista que, que teñamos que andar así. E, e, quedaron de mandar un modelo de horarios ao Concello e ainda non o recibiron, así que non sabemos para cando vai ser o dos horarios e sinala que os usuarios de bus non teñen certezas de cando pasar ao transporte para acudir, por exemplo, a unha cita médica. Non sabes cando vai pasar o bus, uns días pasa unha hora, de repente outro día non pasa a hora habitual, entón é algo do que non te podes fiar. Xa non só a xente que vai ao médico, a xente que ven ao seu traballo, pois a veces chega tarde o traballo, leva unha bronca no seu traballo porque E o día seguinte, vou coñer un taxi. É que non é así, é que os buses teñen que pasar con puntualidade, ten que haber un horario e tense que cumprir. Ela e dúas veciñas máis de Castiñeiras presentaron en abril máis de 3.000 firmas no Concello de Ribeira, enda que o descontento destes e máis veciños parece que non fixo efecto en Monbus para mellorar o seu servizo logo de prometer melloras. Queda todo en palabras que leva o aire. Entón, eu creo que é importante pois eh entendo que é un traballo o de presentar queixas e reclamacións, é un esforzo adicional, pero creo que se si somos moitas persoas a facer ese pequeno, que tampouco é tan grande, ese pequeno esforzo adicional, igual conseguimos que a consellería se molle. Tamén sei que hai xente eh que está mandando queixas ao valedor do pobo, que tamén me parece importante se o valedor do pobo recibe Eh, en menos de un mes 500 queixas da, do mismo tema, pois o mellor chuza nos, que, nos responsables do tema. Para buscar solucións, remedios que os veciños de Ribeira agardan con urxencia.